Ola, como sabedes, estamos en plenas primarias. Como sabedes, preséntome na lista branca. En primeiro lugar, quería agradecervos a todos os que me avalastes por facer posible que hoxe me poida presentar as primarias. Reciba un non o apoio necesario. Non deixaré de traballar contra a violencia psiquiátrica. Seguirei escribindo artigos e noticias de Vigo nos que informe de como está a situación e de nocións básicas que é necesario saber, como que tipo de medicación se lle dá aos nenos diagnosticados con esa doenza chamada trastorno do déficit de atención, hiperactividade, que son anfetaminas, outras cosas bastante malas que impiden que o cerebro medre correctamente, que o neno en xeral, o neno a nena medre correctamente, a partir de todo o efecto depresor no neno, o neno está como un zombi. Sei todo isto porque, como profesora de clases particulares, tocoume dar clases a un neno así e pasei moi mal. Ao final conseguín algo, pero é imposible traumatizarme da experiencia que viña da man da psicóloga do Concello de Mos, que foi ela que me preguntou a mí se podía darlle clases particulares a aquel neno. Ela cobra salario, eu resolvo por pouquísimo diñeiro o problema. É importante, temos que despsiquiatrizar Galicia. Necesitamos liberar as persoas institucionalizadas, as que están en Conso, Nicolás Peña e outros lugares que temos que investigar como están. Quizáis algún geriátrico privado consideradas crónicas. Hai moito que se pode facer para mellorar a vida destas persoas e darles a liberdade. Nunca debemos confundir apoio e control. A xente ten dereito a ser libre e por moi bella ou moitos anos que vive encerrada ten dereito a que os últimos 6 anos da súa vida recuperar a liberdade. Na medida do posible, o dano iatrogénico pode ser moi grande. Contra o electroshock, que está de volta e avanzando con forza, a medicación da infancia con psicofármacos perigosísimos, aditivos, contra as correas, contra os diagnósticos, contra a violencia en xeral, contra o eclipse diagnóstico, é dicir, as persoas con diagnósticos psiquiátricos que tamén están usando a psicología, eses diagnósticos que veñen de Estados Unidos. As persoas son maltratadas cando van ao médico de atención primaria, a urxencias, van con medo de acabar atadas, aínda que vayan por unha dor de barriga, cáncer, apendicitis. Sempre me porei do lado dos pacientes, receosa dos profesionais. Sei que non todo o mundo é malo, pero quen ten o poder, en xeral, se vemos o que afirman nos medios de comunicación, pois hai profesionais nos serras que queren dar electroshock en nenos pequenos, como se non fose xa moi malo que estean dando en ancias mulleres, máis que en homes. O electroshock é violencia de xénero. Entre o mesmo diagnóstico adoita ser depresión, pero ás veces causa calquera cousa.
casi 3 mulleres por cada home, mesmo diagnóstico. Non teño conflictos de interese, non formo parte da profesión e sufrín nas miñas carnes en diversos modos a violencia psiquiátrica. Gastamos moito en saúde, pero pouco no que interesa ao paciente, en saúde mental. Moita medicación que os pacientes non queren tomar porque ten gravemente dañina. As persoas, por exemplo, que toman litio toda a vida poden perder 20 anos de vida. A esperanza de vida diminúe enormemente e problemas como outros problemas como temblores, os RILs, o fígado, o sistema endocrino. Hai moita xente facendo negocio, moito parásito desde nos centros de día, moita coacción ás persoas psiquiatrizadas. Moitas gracias, espero que me apoyedes.